A Deputación da Coruña pon en marcha unha comisión de axuda a persoas refuxiadas. Esta mañá, representantes da totalidade dos grupos con representación na Cámara do Pleno da Deputación asistiron á xuntanza preparatoria para a creación da Comisión Non Permanente de Axuda a Persoas Refuxiadas. Representantes a totalidade de grupos con representación do Pleno da Deputación da Coruña asistiron á xuntanza preparatoria para a creación da Comisión Non Permanente de Axuda a Persoas Refuxiadas. Acordaron convidar a se integrar representantes da Xunta, a Delegación do Goberno e a FEGAMP. A xuntanza desenvolvida no Pazo da Deputación foi presidida pola responsable da área de Benestar Social, Educación e Política de Igualdade de Xénero, Ánxela Franco. Nela participaron representantes da totalidade dos grupos que integraron o Pleno da Deputación da Coruña. A reunión tivo carácter preparatorio para a futura constitución da Comisión de Traballo Non Permanente para a axuda e acollemento de persoas refuxiadas, para o que se buscara integrar representantes da Xunta de Galicia, da Delegación do Goberno e da Federación Galega de Municipios e Provincias. Este é o primeiro paso dunha axenda de traballo que contempla tamén a convocatoria a diversas entidades e colectivos que traballan con persoas refuxiadas, unha colaboración que contará tamén co asesoramento de organizacións non gubernamentais e distintas entidades que están a traballar con este problema. Das xuntanzas cos diversos colectivos sairán unha serie de propostas coas que se ten previsto articular o traballo da Deputación na colaboración para axudar na chegada e integración de persoas refuxiadas. A responsável da área, Ánxela Franco, lembrou que a Deputación da Coruña xa puxo recentemente a disposición unha partida económica e prazas de acollida que finalmente non foron ocupadas xa que o Goberno Central non derivou persoas para elas.